ratificación pois se recibiu con satisfacción, porque, al menos, eu falo en nome do Concello de Ourense, isto nos permite garantizar pois as inversións que estaban programadas para o presente ano, o cual forma parte do orzamento municipal e, en definitiva, forma parte do que era a vontade política expresada neses orzamentos de levar a cabo actuacións importantes e necesarias para todos os cidadanos. Pero eu tamén quero dicir ao fío desto que, máis alá, e que tamén os concellos que prestamos unha serie de servicios moi importantes para os cidadanos, desde logo deben estar sempre garantizados independientemente das medidas que pode tomar unha administración ou outra. E tamén quero dicir que creo que é necesario asumir o momento en que vivimos e que, polo tanto, nadie debe rasgarse as vestiduras se dende os concellos, igual que outras administracións, temos que asumir os recortes que en momentos se poden producir para conseguir recortar ese déficit público e conseguir esa estabilidade orzamentaria e económica que é o que están demandando a realidade do país, deste país